resultados. Nos aportamos toda a información, estáse vendo, porque a mellor eles teñen unha información que incluso nos non temos, probablemente, non sei se confirmouse ou non, pero é dicir, eu a mínima constancia que teñen é que todo o que figura no expediente teñen, por eso di que faltan expedientes ou que faltan cuestións, si hai algunha irregularidade e ao mellor eles teñen conhecemento de alguna circunstancia, quero dicir que ao mellor incluso non se teñen algún documento que este goberno non ten, por eso non vou a falar de irregularidades moitísimo menos nin llevo a entrar o xogo, pero si alguén di que hai graves irregularidades é susceptible incluso ese mesmo de que se nos está escoitando o fiscal poida abrir incluso casi que un expediente, non? Porque decir que hai graves expedientes nunha concesionaria que leva a cabo o, bueno, un importante traballo que unha parte importante dos fondos da área social van a esa área, a esa empresa, estaríamos falando de algo grave, que por tanto non este goberno vai a consentir. E ademais, si é que non o conhecemos, gustaríanos que se puseran en contacto para decirnos onde están esas irregularidades, quero dicir, porque o que non vou asumir é que hai irregularidades, porque non entendo así, e reitero, si é que as hai,